xuntar a nosa voz. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Venga, canta con nos, queda con nos, imos xuntar a nosa voz. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Todos saber ao sol, imos ser, seremos unha soa voz para soñar, reunir para ganar. Happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Ven, cántanos. Canta con nos. Canta con nos. Queda con nos. Oh, happy day. Oh, happy day. Todos saber ao sol, imos ser para soñar, reunir para ganar. Happy day. Happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Qué maravilla, qué auténtica maravilla. Así da gusto empezar un programa, de verdad. ¿Cómo vai salir mal? Que tal, saúdos, señoras e señores? Moi boas noites. Que ganas tiñas xa de podelo decir. Benvidos e benvidas ao Happy Day. Benvidos ao espectáculo da música coral na televisión de Galicia. Un programa que reúne, digamos así, o mellor dun programa musical, dunha gala e tamén dun concurso. Pero o ingrediente fundamental deste cóctel, sen dúbida ninguna, son vostedes e a súa presencia. Así que moitísimas grazas por sernos fiéis de corazón. Un cóctel no que destaca a guinda que lle temos a este cóctel. Nada máis e nada menos que 12.000 euros de premio que se vai levar o gañador desta primeira edición de O Happy Day. Ademais, o que lle podemos prometer é que, de entrada, este vai ser un programa de emocións, vai ser un programa de sentimentos, vai ser un programa de nervios e tamén de moita tensión, porque hoxe, primeira gala, estamos de estrea, pero xa primeira noite de criba. De feito, dos 8 coros participantes, 3 deles rematarán a noite aquí, propostos polo xurado para abandonar o programa. Unha expulsión que se produciría pois xa na vindeira gala o próximo martes. Ademais, tiñei unha cousa importante que comentar a todos e a todas, que son as redes sociais. Temos o noso Twitter, temos tamén a nosa páxina de Facebook e temos un hashtag, OHDTVG1, OHDTVG1, onde nos poden deixar todos os comentarios que queiran da gala, que nos comenten quen é o seu favorito, que seguro que se van a sorprender da variedade de estilos e da variedade de todos estes coros, dendo o máis tradicional tamén ata o máis moderno. Eu non me quería liar moito porque por estas hai ganas de empezar xa, non? Xa vexo polas caras, teñen ganas de empezar, pero para empezar, amiga, esas 3 cadeiras témolas que encher. Fainos falta
un xurado. E, por sorte, neste programa non é que teñamos un xurado, é que temos o xurado, o mellor xurado que podíamos ter. Recibimos cun forte aplauso a Nasla Xami, a Ramón Bermejo e a Eva Perales. Qué elegantes os tres, Sí, señor. ¿Qué tal vos vedes aí no voso trono? Bueno, bastante ben. Está moi ben. Vamos a ir por partes. Vamos a comenzar por Nasla Xami, cantante e compositora. Contame, Nasla, que agardas ti desta primeira gala? Pois agardo moita emoción e sobre todo moita paixón. Tedes que poñerlle moita paixón e moita forza. Ten pinta de que haber paixón aquí. Arreo. Eva Perales, bueno, tío, de ser xurado xa estás de volta e media nesto. Non tiras a cama sin aprender algo novo. No, pero bueno, sendo, aparte da experiencia como xurado, sendo produtora, manager musical, imagino que terás todo un feixe de consellos para estos coros. Sí, 2 consellos. Os nervios. Tede moi controlado ese tema. Que pensedes que isto é un programa de televisión, polo tanto, a presenza artística é moi importante. Ter en conta estas dúas cousas e creo que iremos todos millor. Claro que si, nervios fora, aquí estamos como na casa, nervios non ten que haber ningún. Ramón Bermejo, bendito tú eres. Eres a envidia de toda Galicia ahora mismo, bendito tú eres entre todas as mujeres, claro que sí. Director do coro da RA, profesor tamén de canto e de técnica vocal. Estás moi acostumado a avaliar alumnos, pero non sei se a presión do directo algo diferente vai ser, non? Sí, vai influir e, bueno, e ademais, sobre todo, con nivelazo que temos aquí, con coros tan variados, de tanta calidade, pero bueno, aí estaremos. Claro que sí. Son moi fan da tua camisa desa de elefantitos e de animales, encántame. Moi, pero que mon fai. Bueno, esta xente ten ganas xa de empezar, non? Antes tiña xa ganas de empezar a cantar, imagino que vos tamén de empezar a avaliar os coros, a xente na súa casa. Seguro que tamén, así que non lles fago esperar máis, imos coñecer o primeiro dos coros, imos viaxar cara a Pontevedra para coñecer os amigos do coro Alameda. De idade, máis ou menos, veñen rondando 70, pero son un moi bo exemplo de que a música non ten idade. Eles síntense como se tiveran 20. De feito, hai moitos deles que aseguran que a música é toda unha terapia no seu día a día. Hola, son Geno, o director da Coro Alameda, un coro de xente tan maior como entrañable e entusiasta. E aquí detrás temos o noso local de ensaio. Nos acompañades? Vas. Estamos por respirar? Sí. Levamos unhas semanas sin respirar, Vai. Chamoume Susana porque quedaron sin director no coro. Para sair do paso para unha actuación, quedaban 15 días para a actuación, e iso foi ano e medio e aquí seguimos. Para mí estar no coro significa pasalo moi ben, moi bo compañerismo, somos todos unha familia. Pois coa coro xa nada, disfrutamos ao máximo, por aí vamos a un lado, vamos ao outro, bueno, cantamos no coche, vimos de volta, cantamos alá, e máis levámonos todos tan ben. É un distraimento moi bo, saca moitas penas. Temos quente? Porque ahora toca un poquinho de moto. Collemos a moto. Vamos. Arriba. Temos un director estupendo, que é un tesoro que temos aí. Non sabía exactamente a idade dos coralistas, pero, bueno, me facía unha idea de que eran bastante maiores. O que non esperaba deles é o entusiasmo que teñen cantando e o agradables e acolledores que son. Me repiten a mí de que podía ser o seu neto, sí. Moitos deles, algún deles me dixo unha vez, eu teño netos da túa idade, sí. Esperaba que nos escolleran, porque somos unha coral como hai outras moi semellantes, pero bueno, houve sorte. O noso traxe que vamos poñer na primeira gala, que vamos a ir co traxe azul. Se temos que ir a outra gala, poñemos outro traxe. Presumidos non, presumidísimos, todos, buen nombre. Por un lado é unha experiencia interesante e por outro, bueno, sempre dá un pouco de rollo salir na tele e non sei. Vamos a todas, a por todas, a ver o que sale de nós. A ver se servimos para algo, nos servimos. Como máis bello do coro de Alameda, vamos a ganar o Happy Day.
E comezamos cun clásico da música tradicional, compañeira canción de Fuxan os ventos. Quedamos co coro Alameda. Emocionante. Vente, Geno. Adiante, Geno, vente, vente. Vente para aquí. Oye, muy bien, a xuventude muy bien, ¿eh? Disfrutaron, así? Conformes? Perfecto. Vente para acá, Geno. Que eu a Geno tiño unha envexa. Tiñoche moitísima envexa. Eu creo que eres a persona de Galicia que máis a vos ten. Pode ser, sí. Teño aquí, bueno, aquí 20, pero teño como 36 ou 37. Netes máis? Sí. O menos se te consinten moito ou pouco, pero tratarte como un neto, polo que vin. Sí, a verdade que son un encanto de xente. Ajá. Os traxes fixeronos eles? Sí, fixeronos eles coa axuda da filla dunha componente da coral. Os traxes o que son as capas e os velos. Moi lucido, claro que sí. A ver se o xurado lle parece tan lucida esta actuación do coro Alameda. Quen que irá? Mira, eu estou emocionada porque son galega por os meus avós. Eu nacín en Barcelona, pero foron eles os que cas súas cancións fixéronme galega desde esa terra tan lejana, non? Entonces, emocioneime por eso, porque vexo, sinto esa conexión ca miña raíz. É tan importante que ustedes canten estas cancións aos seus netos e bisnetos, que máis que valorar técnicamente a actuación, creo que hai que destacar moitas cousas moi bonitas, como, por exemplo, a atención que teñen polo seu director e o líder. Eso é moi importante, quizás as bandas, os coros máis jóvenes, eso non o aprecian. E despois, creo que a actitude que teñen de vir a un programa e demostrar que a edade non é un problema para expresar a emoción. E foi moi emocionante esta actuación. Eu agradezcolles moito e desexolles moitísima sorte neste programa. Sí, señor. Menos mal que Eva tiña algo de fama de mala. Menos mal, ¿eh? É a fibra, tocaronme a fibra, ¿eh? Claro que sí. Bueno, pues forte aplauso para Alameda. Graciñas, de verdad.
Hombre, como non me iba a gustar? Para mí é unha experiencia formidable. Bueno, estou bastante contento, bastante satisfeito co resultado da canción. Non estamos acostumbrados a que está tan lonxe deles, sempre estou moi enriba e sempre me sinto moi cerca, pero bueno, a verdade é que hoxe, bueno, coa dificultade de non terme así preto, estou bastante satisfeito co resultado. Happy day. O coro Coda de Vilagarcía fundouse hai uns 10 anos e durante ese tempo convertéronse nunha coral que destaca pola actualidade do seu repertorio e tamén polo gran peso que teñen as súas coreografías. De feito, hai ben pouco acaban de estrear unha versión en galego do musical do Rei León e estou seguro que sobre este escenario tamén han querer amosar as súas garras. Entrei en Coda porque gústame cantar. Eu entrei porque tiña moitas ganas de cantar. Porque teño que cantar, é unha necesidade fisiológica. Eu vivo en Santiago e todo o mundo dice pero estás loca, en plan, ir a Vilagarcía solo por canto e tal, pero non me costa nada. Veño encantada, prefiro vir aquí que a calquer outro lado. Pois o noso repertorio, sobre todo, é moderno, en plan, cancións actuais ou de fai pouco. Tamén tiramos moito pola banda do musical. A nos dixeron unha vez que un cantante non se determina solo pola súa voz, entón ten que interpretar a canción, e o baile é unha forma de facelo. Somos un grupo, co cal entendémonos super ben, e sempre estamos xuntos, e ademais dos ensaios tamén falamos fora, e iso crea unha unión que queiras ou non, pois nótase no escenario. Moitas cañas. Non é somente un centro de estudio, non? É un sitio onde están os teus amigos. A coro Coda é bo rollo, alegría, desparpajo, risas. Hai de todas as idades, e a min eso gustame moito porque é como un mix. Coda axudoume a crecer persoalmente e, bueno, cambiou a vida. Pois aquí nos tedes, coro Coda con moitísima ilusión. Non sabemos onde imos chegar, pero somos un coro con moitísima enerxía. Vémonos no Oh Happy Day. Coda debutan con Let It Go, canción da película de Disney Frozen, que, por certo, tivo premio, ao menos o ano pasado, conseguiu o Óscar a mellor canción original. Veremos se hoxe aquí tamén triunfan. Quedan con Coda. Swina, swina, wina, swina, wina, swina, wawa, swina, swina, wina, swina, wina, swina, wawa. Somos wine on the moon tonight, but I'm free to be seen. I can't remove my isolation, and it looks like I'm the clear. The moon is holding like this swirling storm inside. Couldn't keep it in, have a rose I tried. Don't let them
que sí. Fortes aplauso para Coda. Noraboa, claro que sí. Podes te vir o Haya. Como te vises como solista e adiante defendendo o tema? Que tal, ben? Un pouco asustada, pero ben. Un pouco asustada. Notas que casi non che escoita na casa. Un pouco que? Asustada. Asustada. Non che pregunto máis para que non sufras, non te preocupes. Hola, e a ti que tal? Moi ben. Desde aí arriba, ben? Máis solta, máis cómoda? Como dices a eles? Pois primeiro guapísimos, estades guapísimos. E despois, bueno, un poquinho de nervios, pero xustiños para disfrutar do momento. Home, normal, o primeiro programa algo de nervios ten que haber, Claro. pero o programa xeral vades contentos, non? Sí, contentísimos. Bien, dixerme que eras un pouco exixente demais, non No, sei. eso é mentira todo. Ben, collo o micro, díceme que te quedes ti co micro, como se fora teu, xa teño o meu por aquí. Exixente o xusto necesario, non? Que decides? Aquí vai a haber lío. A ver. No, repetimos. O micro vas a deixar. De 0 a 10, exixente como esta muller. 5. Ui, vaya pelota, ti que dis? 10 ou máis. Un 10. E por aquí? 20. Un 20. Bueno, non sigo por alá porque isto medra exponencialmente, igual acabamos no 150. É exixente, pero como digo unha cousa, digo outra. Tamén dixeron que en Coda, bo rollo máximo. Bo ambiente, fundamental. Sí, como na casa, estamos en familia. Maravilla. A ver se este bo ambiente, este bo rollo que transmiten estes amigos de Coda tamén calou na opinión do xurado. Nasa, Xami, que che pareceu? Bueno, pois primeiro os meus parabéns, como sempre, porque o esforzo é moi importante agradecelo. E moi ben a parte coreográfica, é moi luminosa e iso está moi ben. Quizais xogou un pouquiño en contra, sobre todo, de ti, Leti, os nervos, non? Aí che provocara un pouco de constricción no pescozo, pero bueno, nada que non se poida salvar, dende logo. Ramón? Bueno, o coro sona ben, un coro equilibrado, os arranxos non son moi complicados, pero funcionan ben, non? Quizáis o mellor falta matizar un pouquiño máis, non? A ver, este é o primeiro programa, estamos todos un pouco así, isto é unha toma de contacto, non? Seguro que oides facer moito mellor, seguro que sí. Eva? É o primeiro, pero neste programa decídense moitas cousas e non hai volta atrás. Eu creo que esta non é a mellor actuación de Coda. Esperemos que non vos xogue unha mala pasada. Estamos de forte aplausos, amigos de Coda. Digo eu, non, un forte aplauso, non queredes aplaudir? Bueno, no, aquí mandades vos, aquí manda o público. Despedímonos cun forte aplauso, como se merecen. Graciñas, compañeros, moi amables. Eu sí. Eu estou contenta, fixeron o mellor que souperon e traballaron moitísimo, así que non podemos mellorar, pero estou orgullosa de todos. Hombre, os nervios sempre xogan unha mala pasada, pero non creo que fora para tanto. Eu creo que estamos ben, fixémonos con moitísimas ganas e moitísima ilusión. Podemos mellorar, seguramente que sí, a semana que ven, pois máis cousas, matizaremos, traballaremos neses puntiños que flaquearemos e traballaremos niso. Que iso é importante. Bueno, pois moitísimas gracias. O Coro Coda, mandamos un pico moi grande. Graciñas! Seguimos no Happy Day e recordamos de que poden interactuar conosco, como xa saben, a través do hashtag OHDTVG1, OHDTVG1, todos os comentarios acerca desta gala, das súas cábalas, de quen é o seu favorito, de quen pode gañar a mellor interpretación do día, todo o que vostedes queiran, aí a través do noso Twitter e tamén do noso Facebook. E nós continuamos, non podía ser de outra forma, presentándolle a máis corais. Nesta ocasión, vámonos ir ata Ferrol. Vamos coñecer a Alecrín de Brión, unha coral. O certo é que é moi numerosa, son alrededor duns 40, e ademais da súa afición polo cante, tamén lles gusta moito a boa mesa. Organizan uns xantares e unhas paparotas entre ensaio e ensaio que non teñen perda. Imos ver como prepararon esta primeira actuación no Happy Day. O Coro Alecrín de Brión se fundou no ano 1993. E nace con ese gusto que tiña Brión que lle encantaba cantar. Incluso polas casas se iba a cantar aos veciños. Calquer cousa era boa para facer canto. Vai cantar todas as noites enriba do meu tellado, enriba do meu tellado. Ai la lelo, ai la lelo. Para vida sunshine, para vida sunshine. Para
Pois eu chego ao coro Alecrín de Brión no ano 2008 porque o director é o meu marido. Pois o director é unha persona moi alegre, é joven, se pon serio cando ten que poñerse, pero cando non é un máis. Aparte de ensayar, que temos un director moi bon que cumpre moi ben coa Coral Alecrín de Brión, calquer cousa hai unha carallada. É un grupo de amigos, nos levamos moi ben, facemos cuchipandas a menudo. A verdade é que son como unha familia, moitos xa son familia entre eles, e hai un ambiente moi doce. Para que non digas que tal e que cual, que tal e que cual, que tal que se É un orgullo para nosotros salir da tele. Sabes que hai xente que é moito mellor que ti, posiblemente. Entonces, pero vas con esa alegría e con esa esperanza, xa estás dentro, bueno, pois malo sea, o que salga, non? Unha cousa que tes un gusanillo no corpo que queres. A ver si ganamos, ainda é mellor, non? Je m'éclabousse, j'en ris. Tomade asento porque a Coral Alecrín de Brión xa chegou a O Happy Day. O Coro Alecrín arrancan co voso Galo Comadre, unha canción moi popular no mundo coral, canción de Miguel Groba. Quedan con Alecrín de Brión. La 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 la. Como son Galo Comadre, téñeno mal enseñado. Como son Galo Comadre, téñeno mal enseñado. Vai cantar todas as noites enriba do meu tellado, enriba do meu tellado. Ai la lelo, ai la lelo. Sancho Blamín, Sancho Blamín, baila la cara, baila la cara, baila la Rubín. Sancho Blamín, Sancho Blamín, baila la cara, baila la Rubín. La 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 la. Eu quería me casar, niña e non teño roupa. Eu quería me casar, niña e non teño roupa. Casa miña filla, casa, que unha perna cama outra, que unha perna cama outra. Ai la lelo, ai la lelo, para vir a Sancho Blamín, para vir a Sancho Blamín. Baila la cara, baila la cara, baila la cara, la Rubín. Para vir a Sancho Blamín, para vir a Sancho Blamín. Baila la cara, baila la cara, la Rubín. La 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 la. Tu nai e baila miña, queda no río berrando. Tu nai e baila miña, queda no río berrando. Por culpa de unha galiña que ten amores con galo, que ten amores con galo. Ai la lelo, ai la lelo, para vir a Sancho Blamín, para vir a Sancho Blamín. Baila la cara, baila la cara, baila la cara, la Rubín. Para vir a Sancho Blamín, para vir a Sancho Blamín. Baila la cara, baila la cara, baila la cara. Fuerte aplauso. Claro que sí, claro que sí. Ahora, David, adiante. Vente para acá cando podias. Hai unha cousa que me chamou especialmente a atención do Coro Alecrín de Brión. Vos sodes mitad coro, mitad peña gastronómica, polo que vin no vídeo. Correcto. As papalotas vamos ben, Correcto, bueno, de comida, de bebida,
Pero bueno, con moderación. Pero siempre hay algo que celebrar, algún cumpleaños. Y bueno, nos animamos aí a cualquier cosa. Teño que dicir que isto é verídico, de verdad. Durante os ensaios ofreceron un licor de guinda, moi amables. Dixenlle que antes non, pero despois xa algo cantaremos. Un detalle a maiores. Silvia, a tua muller, non? Sí. Vente para cá, Silvia. Vente para cá. Marido e muller. Sí. Quen tirou de quen a hora de meterse no colo? Porque sempre hai un que dá o primeiro paso, non sei cal sería dos dous. A ver. Penso que fun eu. Fuches ti? Sí. A que tirou Sí, cando lle ofreceron a dirección deste coro non estaba moi pola labor. Non quería. Pero aquí, a que te pasa a vida tocando pandeireta, dixo, ya, veña, colle un coriño que así volvemos a cantar. Notase moito que manda na casa, entonces, Sí. Oye, no de casar, quen tirou de quen? Pasou o mismo tamén, ou...? Penso que foi máis ao revés. Ai, aí fuches tú, no de casar. Eso que foi de segundo, o sea, repetiu, non debía estar moi descontento que foi eu que dixo, pois veña, que me caso outra vez. Meteuse no fregado, por logo que merecías moito a pena, Silvia? Sí, debería de ser. Eso é verdade. Sí, estoy de acuerdo. Bueno, que voy a decir ahora, claro. No, xa estás empantanado que remedio se queda. David, Silvia, moi amables. A ver se o xurado tamén lles pareceu tan fantástica esta actuación do grupo Alecrín de Brión. Pois eu creo que non hai mellor forma de comenzar que con este tema. Pareceume unha escolla fantástica, un tema que todos coñecemos, que é tan noso, con tanto entusiasmo, realmente moi ben matizado. Felicidades ao director, non? Había algunha cousiña, sempre hai algunha cousiña aí, non? Pero parabéns, de verdade. E benvidos. Násla, por exemplo, que che pareceu aí a técnica vocal, os arranxos? Que opinas deles? Moi ben, eu esta canción encántame especialmente porque sí que me recorda as miñas primeiras etapas nas corais cando cantaba de pequena, entón graciñas por traela. O único que podo aportar pois é na parte rítmica un poquinho máis de empaste, que se quedaban un poquinho máis atrás os homes das mulleres en algúns pasaxes, non? Pero polo resto moi ben, moita forza e iso que me gusta. Graciñas. Eva, para ti, o mellor e o peor? O mellor a canción. A canción foi boa. Son momentos da miña vida moi alegres que recordo. Pero eu estaba lle preguntando a Ramón, que é un especialista nesto dos coros, se esta canción, con este pedazo de coro, pódese facer cun sorriso. Si se pode cantar con alegría, como as monxas que cantaban o Happy Day na película esa, e que eran monxas, porque ustedes estuveron algo encorsetados pro meu gusto. Entonces, a actitud ca canción chocoume un pouco, inda que sei que son moi serios todos ustedes. Pero deixo aí, deixo o tema da... Bueno, eu digo vos unha cousa, como dupliquen a dosis do licor de guinda, xa veremos, igual nos pasamos de sorrisos e todo, Pero bueno, despedimos cun forte aplauso a Alecrín de Brión. Moitísimas grazas. De pajarita tamén, eu copieinos a ustedes. Respecto aos nervios iniciales, a segunda e terceira estrofa fúmonos soltando pouco a pouco, pero bueno, unha experiencia que para a maioría do coro é a primeira experiencia. Bueno, eu saio moi satisfeito. Happy Day. Sisters in the House son o único coro formado íntegramente por mulleres. E a maiores teñen outra particularidade, que son capaces de levar calquera tema ao seu estilo persoal, a música negra. Somos Sisters in the House e vamos facer que todos os vosos días sexan... Oh, Happy Day! Oh, Happy Day! Oh, Happy Day! Eu son Carmen Rey e la Ángeles Dorrio, somos as directoras da Sisters in the House. Hit the road, Jack, don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't come back no more. Falando un pouco, soñando, pois así dixemos de xuntarnos así unhas cuantas rapazas e así empezou un pouco a cousa, non sei cantos anos levaremos. Eu penso que levamos como 7 anos máis ou menos ca Sisters. Don't care if you do, 'cause it's understood. You ain't got no money, it just ain't no good. Had to buy more things, had to buy more things. Sisters in the House facemos, bueno, principalmente o que nos denominamos como música negra, non? Son arranxos que fai Carmen, arranxos moi particulares de temas pois moi coñecidos de todos, temas de Stevie Wonder, de Michael Jackson, incluso Beyoncé. Don't you come back no more, don't you come back no more, don't you
come back. Para min, Sisters in the House é unha familia onde podo cantar a gusto, rodeada de xente que disfruta da música igual que eu. Eu sabía que me gustaba cantar, pero costoume moito empezar a facelo en público, o sentido de cantar ten moito que ver con facelo en público, non? É cando un máis o disfruta. Hai moi buen rollo, sempre cuando estamos en los ensayos hay pica entre unas cuerdas y otras, haciéndonos bromas, haciéndonos chistes. Luego cuando hay actuaciones es como una casa con muchas hermanas. O Happy Day, máis os vale estar preparados para Sisters in the House. Alá vamos. Sisters in the house. Sisters in the house. Sisters in the house. Sisters in the house. Pois non todo vai a ser traballar e tamén nos xuntamos, non? A ocasión é fácil, cando non quere unha, quere outra, e liarse é fácil nun coro tan numeroso, saímos por aí a tomar uns piños. Este é un sitio habitual, porque aquí Pepe nos trata maravillosamente. Cando ven alguén así, e se pon a cantar, eu disfruto, elas disfrutan, é lo bonito da taberna, a música na taberna. Sisters in the house. Vamos a por todas ao Happy Day. As Sisters debutan a golpe de Rhythm and Blues, cun clásico popularizado por Ray Charles, Hit the Road Jack. Quedan con Sister in the House. Don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't come back no more. Hit the road, Jack. Don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't come back no more. Oh, woman, the dreams on me, the minutes over my heavenly. I guess if you say so, had to buy my things and go. That's right, hit the road, Jack. Don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't come back no more. What you say? Hit the road, Jack. Don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't come back no more. Now baby, listen, baby, don't you treat me this way. Sorry, guy, gonna fit someday. Don't care if you do. You ain't got no money, you just ain't no good. Had to buy my things, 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 I had to buy my things. Hit the road, Jack. Don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't come back no more. What you say? Jack. Don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't come back no more. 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 Don't you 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 come back. Sisters in the House. Achégate, Garba, non te quedes aí. Falo contigo mentras... Realmente, Ángeles, como vos vistes? Pois, penso que ben, eu desde aquí non sei, tería que estar do outro lado, non? Para ter o mellor unha imaxe máis objetiva, non sei. Eu polo que vi no vídeo tamén tedes outro aliciente que vos dase un poquinho de chispa antes de cantar. Esta vez tomastes aí o choupiño antes de salir a estea ou...? Bueno, veña, vai ser que sí. Vai ser que sí. É tradición xa da Sisters. Sí, outro coro que dicías, licor de guindas nos licor café. Unha variedade aí. Na variedade todo gusto. Falábamos de que había chisquiño moi poquiño variedade nos coros, hasta nas bebidas tamén. Hasta nas bebidas tamén, sí. O de Sisters pégavos, porque vos levades así como a irmás. Pero o de In the House, eu vixo vos máis ben algo callejeras, eh? Algo callejeras, algo de ir de parranda gustou bastante, máis que quedar na casa. Non sei, a impresión que me deu polo vídeo. Gústanos. O sea, o nome de Sisters in the House, bueno, é de Carmen, da miña compañeira, porque isto é, bueno, pois é unha especie de grito ou de frase que fan os americanos, non? Cando hai o cantante está, non? E refírese hacia o público, se quere que o público feminino cante con el, di Sisters in the House, aí por aí vai a historia. Non é house de casa, é como, non? Quen está no... Perfecto, anótome eso. O do grito... O do grito, voulle dar voltas ao tema do grito, como volta seguramente lle están dando os membros do xurado. Que opinades das Sisters? Estamos dándolle moita volta. E gústanos, porque hai disparidade de opinións. Entón, quizá é un grupo que esperábamos de vos moito,
xa a apariencia de chegar a este escenario con este look tan agresivo, roxo e negro, este repertorio, pois faltounos un pouco de enerxía. Xa sabemos que isto non é gospel, é soul, pero quedou un pouquiño plano. A min preocúpame personalmente a opinión de moitos telespectadores da Televisión de Galicia que quizá non están tan acostumbrados a este tipo de música. Pero creo que tedes capacidade para ir hacia outros repertorios, ou equivócome? Non. Gustaríame botarvos, pois, non botarvos así a mensaxe de que está ben, está desconfortables neste Sister in the House, pero quizá na Palloza tamén me gustaría ver a este coro. A min gústame Sisters in the House. Gústame o son e creo que hai cantantes excelentes dentro deste coro. O arranxo é un arranxo convencional, pero que funciona moi ben. Funciona moi ben, non? Sí que quizáis, claro, a presión do primeiro día fai que a cousa non arranque o mellor como todos desexamos, e estou seguro de que Sisters in the House vai nos dar moitas sorpresas, o sea que adiante. Si, de feito, todas estas palabras son para eso, quizáis, non? Nótese que tedes moitas táboas todas, pero eso que non vai en detrimento no proceso, quero dicir, porque hai xente o mellor que non ten tantas táboas, pero que no proceso pódese crecer. Entón, por eso, quizáis non hai que perder a alerta e poñer un pouquichiño máis de enerxía, que vos la tedes todas, seguro. Maravilla. Bueno, pues anotades, xa sabedes, para a próxima facemos unha muñeira gospel, a ver se así o xurado queda máis conforme. Antes de despedir as Sisters, quería facer mención a algo que evidentemente non se ve polas pantallas, porque isto é un programa, pero non se ven os entresijos, digámoslo así. Hai un ambientazo entre todos os coros e un fair play e un compañerismo digno de mención. Apláudense uns aos outros, felicítanse, e a verdade é que realmente estamos como no sofá da casa, estamos en familia, e iso é gracias aos coros todos que estades aquí presentes. Así que este aplauso para as Sisters que se van e tamén para todos vos. Para todos vos. De verdad. De verdad. Gracias. Para ser o primeiro día estamos contentas, non? Estamos aquí, levamos moitas horas, temos moita forza. Vamos tomar nota do que nos diga Perales, vamos a pensar eso da muñeira gospel, non sei se será posible ou non. Bueno, aprender, estamos aquí para pasalo ben e aprender, non, chicas? Claro que sí! Sisters in the house! Happy day! Hai coros que son como familias e logo tamén hai familias enteiras que están en coros. No caso do Obradoiro Vocal La Vila cúmplense ambas premisas e ademais teñen un obxectivo moi fermoso que é formar a pequenos coristas para que desa canteira finalmente surxan novos cantantes e vayan ao coro dos maiores. Así que imos viaxar cara ao sur da provincia de Pontevedra, cara a Ponteareas, para ver como organizan esta escola. Tenores, baixos, sopranis, altos. Este é o Obradoiro Vocal La Vila de Ponteareas e eu son Alberto, o seu director. Empecé atraendo hacia min esas redes pululando por todos os antros onde había karaokes, etcétera, etcétera. Tararí, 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 no? Hai irmáns cantando no coro, hai pais con fillos, hai sobriños. Todos temos unha vinculación de familia ou de amistad entre nós. Chegamos a compactar moi ben, non? E ademais somos verdadeiramente animados. Montamos este, penso que gran coro, con unha idea moi clara de ofrecer, sobre todo, espectáculo e unha calidad, digamos que técnica vocal nun nivel medio e xa tirando para arriba, non? A veces, pois non son cancións cantadas de maneira habitual. O coro é unha agrupación moi dinámica, moi versátil, entón realmente temos experiencia en facer cosas moi diversas, moi diversas. A verdade é que poucas cousas nos poderían romper os esquemas porque o coro leva tocado todos os paus, sabídose por haber, case. No repertorio, pois, temos o reggaetón non, é o que nos falta. Somos Obradoiro Vocal La Vila de
Para min, o Obradoiro Boca da Vila é un modo de vida. Para min o Obradoiro Boca da Vila son sentimentos. Unión. Liberación. Para mí é toparme cos amigos de novo. Os do Obradoiro Vocal a Vila chegan con ganas de mambo, en concreto con ganas de The Speak Up Mambo, canción moi popular do grupo estadounidense Manhattan Transfer, que seguro que lle soa. Escoitamos Obradoiro Vocal a Vila. Bom, tarari, bom, bom, tarari, bom, bom, tarari, bom, bom, tarari, bom. Ioa, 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 para, pa, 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 pa. Cuéntame qué te pasó, cuéntame qué te pasó, que estabas allá en la playa recorriendo las aguaritas y vino una abejita y me picó. Ay, ay, cuéntame qué te pasó, cuéntame qué te pasó. Yo me saqué la lotería, corriendo fui de lotería y fue allí donde todo el dinero perdería. Pero las dos vienen, las dos pao, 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 chiquitita, pao, pao, señorita, pao, pao, chiquitita, pao, pao, señorita, pao, pao, chiquitita, pao, pao, señorita, pero las dos vienen, las dos colocotas, la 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 la, pao, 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 chiquitita, pao, pao, señorita, pao, pao, chiquitita, pao, pao, señorita, pao, pao, chiquitita, pao, ioa, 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 para, pa, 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 pa. Cuéntame qué te pasó, cuéntame qué te pasó, que estabas allá en la playa recorriendo las aguaritas y vino una abejita y me picó. Ay, ay, pero las dos vienen, las dos pao, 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 chiquitita, pao, pao, señorita, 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 Fuerte aplauso, claro que sí. Alberto, anímate, claro que sí. Fuerte aplauso para Obradoiro Vocal a Vila, que por lo que he hecho tamén apostastes pola pasarela, creo que se di en galego, correctamente. Pasarela triunfa, non? Por lo que se ve. Pois sí, isto creo que é o que se vai levar este ano. E de quen foi cousa? Este foi o director, de cousa vosa, de... Bueno, buscamos algo que fora xogo co mambo. E nada, buscamos un look tipo Miami, que creo que é o que... Miami. Que creo que é o que máis acorde vai co noso mambo. No, pues calor, a verdad que fai bastante, así que o estilo Miami, verdad que sí. ven moi ao pelo. Alberto, ven, aparte a túa pasarela é máis semellante á miña, esta é máis de tono, a miña vai de girafitas, a túa aí de puntos, moi ben. Bueno, como viches aquí os teus alumnos? A verdad que para non ser unha experiencia vir aquí... E por ahora que tal, disfrutando? Penso que disfrutamos, que será o objetivo. Iso é importante, disfrutar é o principal. Ademais, vexo que tes que domar, digámoslo así, un coro moi heteroxéneo, non? Hai idades vamos, desde máis cativos hasta os máis maiores. O tema que falábamos antes un pouco da escola, de crear canteira, como xestionas todo eso? O coro é un coro de 40 voces, estamos aquí 20, iremos pasarnos 40 en calquer momento, porque queremos que todos vivamos a experiencia de vir aquí á televisión. E dentro do coro hai pais, hai fillos, hai irmáns, hai curmáns, hai sobriños,
e hai amigos, que basicamente é o máis importante ao grupo. Maravilla. Un coro en familia, nunca mellor dito, entonces. Naturalmente. Perfecto, moi ben, pois moitas grazas. A ver se o xurado tamén é familiar e cercano ao Obradoiro Vocal. A Vila, Náxila, que che pareceron? Moi ben, eu teño que decir que esta canción encántame, sempre me encantou e me fai bailar, pero o 0 segundo, vamos. Entón, parabéns pola escolla, porque creo que é fantástica e a enerxía foi boa. O que teño que valorar, por outra parte, é a parte feminina, que, polo menos por este lado, escoitábase pouco. Non sei se era un problema de amplificación ou de forza vosa, pero sexa como for, un pouco máis de forza, rapazas, que llevamos el mambo en el cuerpo. Hombre. Así. A min gustoume tamén, creo que hai un pequeno desequilibrio así, en algunhas moita presencia de voz máis masculina, a mellor tampouco é tanta cousa de rapazas como de equilibrar un pouco as outras voces, non? Pero creo que en xeral a min gustoume, creo que este coro vai dar show. Sí. Sabe que xogo vai dar este coro? Creo que podemos xogar ao fútbol. Porque sí, equipo hai. É verdad que as mulleres, a ver, vamos facer un ejercicio para elevar este espírito femenino. Neste coro, cuántas mulleres hai? Contadeas, eu xa as contei. Vou contar eu, mira, 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Son de letras puras, pero son 12, non? Homes, Roy, 12. conta. Homes. Pajaritas, é fácil, mira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Non se me escapa ningún, non? 12 e 10. Entonces, que pasa aquí? Nós somos as manipuladoras, rapaciñas. Nós somos as que levamos os pantalóis. Nós somos as que temos que sonar aquí. Eu vía a ratos a xente aquí, a mulleres, non? Que facían así como unha coreografía lixeira. Tías, mambo. Sabedes o que é o mambo? Mostralle, tía, aí. No, estou preparada para mostrar moitas cousas. Pero enerxía, porque sodes un grupo estupendo, un coro con un director que ten que vivir esta experiencia. Eu tamén quero vivir a experiencia, pero quero mambo. Ok? Pois mambo, xa sabedes. Non ir con medo, é a primeira gala, así que moito ánimo e a seguir mellorando. Obradoiro Vocal, a Vila, fortes aplauso. Graciñas. Bueno. Eu non era o encargado de falar, pero bueno, para nós é unha experiencia moi gratificante estar aquí en Happy Day. Para nós foi maravilloso estar aquí na Televisión de Galicia con un mogollón de xente que lle gusta o mismo que a nós, cantar e disfrutar deste tipo de espectáculos. O seguinte coro ven da Coruña, en concreto de Monte Alto, e din que teñen algo especial. Chamanse o acorde secreto, e na súa fórmula din que destacan por chamar a atención do público en cada actuación. Veremos se hoxe aquí nos demostran algún dos seus segredos. Dende a Coruña, descúbrese el acorde secreto. El acorde secreto é un proxecto persoal que pretende romper a idea do coro tradicional, digamos. Eu cantei en coros entre os 4 anos. Podo asegurarche que ningún é como este. Sempre estamos desexando que chegue o domingo para ir a ensayar. Non hai moitos músicos no coro. Moita xente, incluso é a primeira vez que están cantando nun coro. E a min iso gustame moito, porque é unha xente que non está relacionada co mundillo. É xente que ten unha enerxía especial, quizáis. Para mí son diamantes en bruto. Cada un ten as súas virtudes, os seus defectos, pero a verdade é que conseguimos todo bastante ben. O repertorio que temos é moi variado, a verdade. Temos espirituais negros, temos música moderna, temos jazz, temos blues, todo tipo de música do século XX, tirando a pop, gústanos. Bueno, o noso director é unha persoa bastante seria, de decirlo, a hora de traballar, pero a vez sabe combinar moi ben que bueno, é como un máis. Cando hai que poñerse serio e tal, pois tamén nos dá o toque para que non se nos vaya das mans.
como somos un coro diferente, queremos facer cousas distintas, temos a banda sonora de Juego de Tronos. É un tipo de música que non se soe ver, que a xente sorprendelle moito vela e gustalle moito escoitala. Eu son Nuria, son estudante e tamén son soprano de Acorde Secreto. É un coro con moita vida, nada máis entrar xa se ve todo o ánimo que temos, gustanos moito cantar e, bueno, queremos transmitilo aos demais. Nos buscamos como coro gustar vocalmente e tamén gustarlle a xente e ir mellorando pouco a pouco, canto máis nos escoite mellor, esperamos chegar ao máximo posible. Xa ven que lle gustan moito as series e tamén lle gusta o grupo Queen. De feito, hoxe tráenos Don't Stop Me Now, unha canción que, segundo o programa británico da BBC, Top Gear, do que eu son moi fan, por certo, dos coches, foi elixida como a mellor canción para conducir. Veremos se hoxe aquí tamén inician unha boa ruta neste concurso, neste O Happy Day. Quedan co Acorde Secreto. I'm a racing car passing by, a glad go diver. How about you? Oh, there's no stopping me. I'm burning through the skies, yeah. 200 degrees is what they call me, Mr. Fahrenheit. I'm dropping on the speed of my life. I wanna make a supersonic man out of you. Don't stop me now. Having such a good time. Having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. 'Cause I'm having a good time. Yes, I'm having a good time. I don't wanna stop her at all. I'm a rookie sheep. I'm ready to board on a collision course. I am satellite. I'm out of control. I'm a star machine waiting to reload. Like an Autobot, I'm about to explode. I'm falling through the skies, yeah. 200 degrees is what they call me, Mr. Fahrenheit. I'm traveling on the speed of the light. I wanna make a supersonic man out of you. Don't stop me, don't stop me, don't stop me. Hey, hey, hey. Don't stop me, don't stop me. I like it. Don't stop me. Have a good time, good time. Don't stop me. Don't stop me now. Having such a good time. Having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. 'Cause I'm having a good time. Yes, I'm having a good time. I don't wanna stop it at all. Un aplauso para o Acorde Secreto, claro que sí, claro que sí. Para vos, chicos, oye, moi ben. Estou-me fixando, seguro que na casa tamén o están comentando. Falamos de que pasamos calor e vos con chupa de cuer. Modelito acertado, Podes falar por o micro, Ángel, se queres. Sí, a verdade é que fai moito calor. Como levades? Bueno, lévase. Vais levando, O que hai. como se pode.
Sí, como se pode. Oi, teño curiosidade, o do acorde secreto, explícame algo máis, de onde ven? E non me dices que de Coruña, xa sabemos que vides de Monte Alto, pero o nome, me refiero. Eu creo que eso están moito máis indicados para explicárvolo os meus compañeiros, porque eu entrei ainda fai pouco no acorde. Tú estás unha gana de falar, amigo, vente para adiante. Como te chamas, amigo? Juan, que Juan, contanos, Juan, o do acorde secreto de onde vai, entonces? Pois ven de un tema de Leonard Cohen, unha parte da letra, pois fala do acorde secreto, gustounos o nome e con eso nos quedamos. E o significado? Fiando un poquinho máis fino? Pois sempre hai algún acorde que é especial. Máxico, non? Sí, porque ten algunha armonía así que inquietante. Un aquel que decimos aquí en Galicia, non? Sí. Un aquel. Unha chispa. Unha chispa. Ben, o da chispa gustoume, bueno. A ver se a vosa chispa... Vouche coller o micro. 2 por 1. Terra chispa, moi ben fiado. A ver se o xurado tamén viu chispa nesta primeira canción, nesta primeira interpretación do acorde secreto. Vexos falando moito, Ramón? Tedelo claro, non o tedes claro ainda? Estás nun debate, sí, bueno, eu teño claro, o sea, quero dicir... É secreto. Tamén a valoración, pareceme correcto, moi a caída. No, a mí é un coro que me parece que ten moitísimas posibilidades. Agora sí que veía unha certa diferencia de plano entre o solista e o acompañamento, non? O sea, estaba me imaginando, se quitamos a base musical, como sonaría isto, non? E parecíame que o acompañamento estaba sonando un pouquiño máis blando do desexable, vale? O sea, quero dicir, para min faltaba un pouquiño máis de garra aí, porque polo demais estaba funcionando todo guai, estaba funcionando todo moi ben, non? Que te parece a ti? Eu sí, exactamente o mesmo. Faltábame un pouco de forza atrás. Como decía, non sei se é tanto un problema tamén do que nos chega aquí a nós, pero bueno, agradeceríase sí máis potencia, sobre todo vocal, porque de actitud, non? De actitude tedes, garra, esta é unha canción con moita garra, desde logo. Que vivos estades con todos, estades durísimos. Por que non? Os niños que son todos, a ver, Eva, dímete algo. Se queres, eu dixen que me gustaba, que este home que cantou ten a mesma cara que Casillas antes dun penalti. Aí estamos. O sea, constricción total. E digo eu, tú eras aquí o Freddie Mercury, ok? Ti cando escoitas esta canción, fas estos pesiños así e agarras esta chaqueta ou desmelenaste? Non me digas depende, que che meto. Non depende, pero non sei. Quizá eu non son moi así, moi rockero, se pode decir. Hai días. Bueno, pois estás en mal escenario, porque mira, tocache un tema temazo. E como decía o meu compañeiro Ramón, foi unha actuación onde había un coro e un solista, un frontman, que estuvo moi ben, para min estuvo millor que o coro. Pero ti podes facer moito máis. Unha das cousas e recomendacións para min importante na miña traxectoria. Cando cantamos unha canción en inglés, ten que ser en inglés. Non pode ser esperanto, nin pode ser outro idioma que se lle asemexe. Ok? Entonces vamos facer unha aposta. Ti e eu. Eu as non me acaban de salir, porque eu non son galega de aquí, son importada tamén. E a ti, o inglés, as tampouco. Entón vamos a ir a facer unha progresión conxunta. Eu vou facer as que aquí a miña compañera sempre me e ti vas facer ese inglés, sabes, de... A ver, empecé aquí con dime tonight. A ver. Tonight. Mais. Tonight. Ai, sí. Non tonight, nin Chappy Day, no. Ok. Sí, señor. Podes aplaudir se queredes, tamén, aplaudir o xurado, porque creo que logo desta clase de inglés, 2 por 1, actuación e clase de inglés. Acorde secreto. Moitísimas grazas. Graciñas. Forte aplauso para eles, claro que sí. Bueno, con moitos nervios, con moita forza, puxemos moita paixón, creo que sí, creo que gustou a xente, espero que sí. A verdade é que de inglés nin idea, é todo moi chapurreado, lo bueno. Happy Day! En de Santiago de Compostela chega o coro Encaixe. Como digo o seu nombre, o certo é que encaixan moi ben.
Non foi moi original, a que non? Bueno, era visto. O caso é que a versatilidade é un dos seus puntos fortes e ademais teñen unha particularidade que encima dun escenario se atopan como a peixe na auga porque lle vai moito tamén o tema da interpretación. O inicio de todo, pois fomos 5 ou 6 persoas que xa cantábamos xuntas previamente. Decidimos facer unha formación máis pequena para eventos máis reducidos e... De aí o de encaixe. De aí o de encaixe. Axúdademe a cantar e rapaces da miña aldea. Estamos enganchados, verdad? Queremos máis, acabamos de ensayar e xa queremos outra vez. A base é esa, pásalo ben. Entonces, non hai nada, penso eu, no mundo que dé tan bo rollo como a música. Axúdademe a cantar e que me atopo en terra aldea. Pois temos algo gospel, temos algúns temas así rockerillos, non? Sí. Tipo Turner ou Rolling. E temos feito, pois, bodas, e temos feito eventos, inauguración da peluquería, que era moi graciosa, sabes? Sí, é verdade. Aí todos lavándonos o pelo e vamos a cantar. Eu dese programa espero, sobre todo, aprender. Porque é o que veño a facer, aprender a cantar en grupo, sobre todo, que é o que máis me gusta. E sobre todo coñecer os outros coros, que tamén é moi interesante coñecer a outra xente que cante. Xente nova, un entorno novo, tampouco estamos acostumbradas a cantar na televisión, e entón eu creo que vai ser unha experiencia moi positiva. Pásalo ben, disfrutar e salir na tele. E, bueno, pois, a ganar, ¿no? A ganar. Como que me poñas a tiro, vais a saber, queridinho, aquí que manda. Encaixamos ben. Encaixamos. Encaixe nesta gala apostou polo folk, en concreto por un tema do grupo de Lalín Dais. Chámase Arman Vela e eles son o Coro Encaixe. Axúdademe a cantar e rapaces da miña aldea. Axúdademe a cantar e que me atopo en terra aldea. Axúdademe a cantar e que me atopo en terra aldea. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la la la. Pequeniños como ratos, yo que se meta con los colegas, mamá del sopapo, yo que se meta con los colegas, mamá del sopapo. Ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la.
do mare arman vela. E os mariñeiros do mare arman vela. E arman vela, e eu tamén a vou armar. E arman vela, e eu tamén a vou armar. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 Eu sou o director Manolo, acompáñame tamén, claro. Non vos quero pisar, chicos, que vos deixo aí descalciños. A ver se Manolo chega. O ir descalzo levache máis tempo, normal. Chegache, que é importante. O importante é chegar sempre, Manolo. Que tal, como estás? Pois moi ben, moi emocionado despois de facer este tema. Un temazo de... Bueno, dun grupo moi coñecido, folk, da época dos 90, da AES. Non sei... Pois un placer facer este tema, non? Bueno, xa anunciamos, e xo viu toda a audiencia, e todo aquí, todo o público, tamén xa lo imagino. Medo escénico, cero. Vos, co tema da interpretación, xa... Sí, bueno, que hai moito profesional do teatro, todo eso, entón, bótanse para diante porque fa... Hai moito teatreiro, entonces? Hai moito teatreiro, moito caralleiro, sí. Oye, o dos pés descalzos, a mí chamo a atención, e seguro que a súa xente na casa, é o que está mirando. Como se vos deu? Porque eu sinto un pouco polo resto dos coros, non? Que teñan que aguantar un pouco... O cheiro raro era eso. Claro. Eran os de encaixe. Vale. Bueno, era un pouco para un toque diferente, un toque teatreiro, persoal. Pero bueno, creo que Inés sabe un pouco máis deste tema de... Do ir descalzo? Pois vente para diante, Inés. Son unha experta de ir descalza. O do teatro. Confortables, non? Aquí non. Tamén. Bueno, queríamos ser naturais e eso, pois andar por casa tamén, entón. Naturais e limpios, que é importante. Vexo que limpios vides. Sí. Iso é importante. Bueno, levamos un tempiño aí que, bueno, temos aí a carraxe un poquinho. Mellor, así se algún lle entra un poquinho a fame, pois mira, un cheirinho así. A queixo seguro que alimenta. Membros do xurado, encaixou vos ou non vos encaixou esta actuación de encaixe? Encaixa, sí. A ver, a min o que me gustou, sobre todo, foi... Primeiro, alegroume moitísimo o tema, porque eu tiven a honra de cantar naquel disco de Dais os coros, e entón, para min é un tema moi entrañable, non? E o que me gustou foi o arranxo, realmente. Quero dicir, que dentro do tradicional, pois, bueno, vos atrevestes a facer algunha outra cousa, non? E sonaba ben, o sea, sonaba auténtico, pero, bueno, apareceron aí cousas a nivel de arranxo moi interesantes, non? Menos pouco convencionales, digamos, non? E despois, bueno, sí que notei tamén algunhas cousas que eu vou deixar comentar ás miñas compañeiras. Que cabaleiro, Ramón, de verdad, moi ben. Nasa, todo para ti. A ver, aí vou. Ben, a min, pola parte positiva, pois, como decía Ramón, pois, o arranxo levoume por distintas paisaxes, e iso gustoume. Despois, notamos un poquinho de falta de forza e de equilibrio entre a parte masculina e feminina. Quizá falta un poquinho de traballo, non? Un poquinho máis de traballo de empaste e de enerxía, un poquinho máis de enerxía de o que máis precisamos. O vestiario, non foi o millor. Sinto, eu esperaba algo máis mariñeiro. Pero eu, con esta actuación, quedaríame de fondo de armario. A ver se me entendedes. Gustaríame que sempre empezáramos así e para arriba. Que non houbera un mínimo desto. Eu pasei no ben. Non sufriron os meus oídos, nada, ningún tipo de... Aprendín a, como dicen eles, pasear pola canción. Conocín esta canción e gustoume a segunda vez que a escoito, porque escoiteina nos ensaios. E dir, non sei, hubo personalidade, hubo elegancia, hubo algo que vos tedes que afirmar nos próximos programas, si ese é o voso estilo. Obviamente podedelo facer millor, porque senón, pois acabamos aquí o programa. Ramón, un placer conocerte, eres un amoroso, pero chao.
Pero, firmo, vou dicir unha cousa, pero non podo dicila. Non podo dicila. Espérame despois. É que... Quedou ben explicado eso. Vou dicir unha cousa, pero non... Non podo dicila. Quedou perfecto. Digo ti, ben. Despois xa non te libras, Ten que ser agora? Pois facémoslo agora. A ver, iluminación que non me mate, pero son cosas de directo. Nadie te vai escoitar, seguro. A ver. Son como un Zara. ¿Sabes? Como un Zara, pero non se pode dicir igual. Non se pode. Fondo de armario. Fondo de armario. Sí. Concepto. Perfecto. Xa o comentaremos logo. Chicos, eu, maiores, antes de despedir a Encaixe, quero tamén acordarme dunha persoa que está presente, pero non físicamente. As bases todas musicais que aquí escoitamos e que visten a todos os coros son feitas polo maestro Xavi Font, que hoxe non está, pero que tamén merece un aplauso, como merece un aplauso o coro Encaixe. Graciñas, chicos. Moi amables. Adiante. Graciñas. Como caixastes esa valoración? Bueno, ben, vamos coller o positivo. Comprar zapatos, rapaces. Vamos a vestirnos mellor. Bueno, traballar un poquinho máis, vamos a quedarnos co bo e punto. Pero bueno, próximo día máis elegantes, de traxe. Próximo día máis elegantes, de traxe de domingo. Traxe do domingo. Vamos vir de traxeados, descalzos, pero traxeados, vamos a vir. E seguimos en o Happy Day. O derradeiro coro, pero non menos importante, chega da cidade do Lérez. Son novos, inda que sobradamente preparados, que diría o outro, e, de feito, veñen de estrear aí ben pouco unha dos seus primeiros espectáculos, en concreto no Teatro Principal de Pontevedra. Son tan novos que ainda non teñen moi claro o tema do seu nome. Chámome María e son profesora. Son Carolina e traballo en turismo no Concello de Valga. Eu son Vale, son educadora. Son Miguel, son percusionista. Son Cati, traballo dentro e fora da casa. Chámome Begoña, son produtora audiovisual. Son Rosabel, son maquilladora. Eu son Uxía e son estudante. Ciara, a historiadora que lle dá algo de arte este coro. Son Hugo, o perruqueiro do coro. Miguel Ángel, youtuber. Eu son Elena, futura traductora e intérprete. Lucía, modelo. Son Rocío, son técnica de uñas esculpidas. Nos reunimos un día a semana e desconectamos dos nosos traballos, os nosos estudos, e rimos e cantamos, e iso fainos moi feliz. Nós todos somos diferentes. Moita xente estudia, moita xente traballa. O mellor de cada casa. Sí. Non é a típica coral de igrexa. Hoxe imos actuar no Teatro Principal de Pontevedra. Cantamos un pouco de todo. A canción de Son Goku, unha de Pink Floyd. Xogar en casa sempre mete un pouco de presión, pero bueno. Veña, rapaces, que temos aí un público esperando. Aquí estamos nos camerinos do teatro esperando a que nos convoquen para a nosa actuación. Nada, vemos as compañeiras preparándose, un pouco nerviosas por algún lado. Un poquinho, a verdad que sí, porque a miña primeira actuación, bueno, eles xa actuaron máis veces, pero para mí o tipo de traballo é a primeira, entón a verdad que un pouco nerviosa, sí. Un saúdo dende o Teatro Principal de Pontevedra para o Happy Day. Director Lucas, a ver, canta claro e aclara a min este cacao porque eu ainda non sei como denominarvos. Cal é o nome do voso coro? A ver, nos acabamos de empezar, como a quen di, entón, pois cada semana temos un nome distinto. E, bueno, pois hoxe cuadrou, pois outro día era Hardcore, hoxe Vía 7. Pero non, vai quedar Vía 7. Está claro. Home, se cambiades avisádenos polo menos, só vos pido eso, pero... Queda Vía 7 ou non queda Vía 7? Queda Vía 7. Pois a ver se vos dá sorte, dicen que é un número da sorte, a ver se vos dá sorte tamén a Vía 7 aquí neste O Happy Day. Casi ocupa ti o teu sitio, vale. Que esta xendiña xa foi máis guiada, xa está no seu, e
imos presentarlle unha canción especial para moitos que somos da miña xeración, os que somos da xeración Xabarín. As bolas do dragón. Son Goku, son as de moitos, a que sí? A mí recórdame a merenda, estar ali ca nocilla, co bocadillo de nocilla, co zumo de naranja, que polo menos é o que eu merendaba. Non sei se os membros do xurado tamén lle despertará ese feeling que me desperta a min, pero o caso é que imos con Ti tamén queres amor. O coro, vía 7. Esta viaxe extraña e moi lonxana. Debes vivir ben esperto, non mirar nunca atrás. Só así loitando poderás triunfar. Levanta os ollos, mírame, se queres que te queira. Será tan forte o noso amor que nos dará valor. Sei que ti tamén o queres así. Ti tamén queres amor. Pero para conseguilo terás que loitar. Já sei que o faz por mí, porque queres ver amor. Desde estas noches de mí, pensa que coa túa ausencia non podo vivir. Vía 7. Adiante, Lucas. Vente para acá. Vente para acá, que temos que dar a valoración do xurado. Viñes de laranja. Venga, aí como mostre moito en Roy, sí, señor. Moi ben ataviados. Para aquí, Lucas, ti que opinas o xurado que lle parecería isto? Gustaría, non lle gustaría? Que tal, que se vos saliu? Escucho confianza co micro xa. Unha rápida, Non sei, casi mellor que o digan eles antes de nada, non? Ten razón, perfecto, pasaco o micro xa. Eu vexos aí, meditabundo, sindo, non sei se o terán claro, non o terán claro, membros do xurado. Non sei se verían moito Xabarín. Compañeiros? Ramón, Nasla, Eva... O Xabarín seguía de lo vos, ou...? Sí, moito. E que che gustou máis, Son Goku ou esta interpretación de Ti tamén queres amor? Home, que non hai comparación, nin para ben, nin para mal, porque Son Goku pegaba paus, polo menos canta. Certo. No, a min gustoume moitísimo. Teño que... O que me gustaría resaltar é a proxección que tedes. É fantástico. Como observades, só hai 3 homes en riba do escenario e escoítanse perfectamente, e iso é unha pasada. A proxección que tedes da voz todos, entón, por eso, bravo pola miña parte. Eu estou de acordo con eso. Sí que teño que decir que, bueno, que a nivel de canto houve algúns problemas, houve partes que sonaron moi ben, moi afinadas, houve outras que non, sobre todo así ao principio, non? Pero quero dicir, houve outras que eran complicadas e sonaron ben, non? Tamén a actitude pareceume moi boa, a coreografía moi simpática. E deixo falar a miña compañeira Eva, que creo que ten algunhas cousas que decir moi interesantes. Super interesantes. O vestiario tampouco. Creo que eu non son desa xeración, inda que o chocolate tamén o comía. Tamén che tocaba. Sí. Non tuve a sorte de seguir Xabarín porque estaba a 1000 kilómetros da terra. Polo tanto, a canción pareceume algo friki. O friki tema da noite, pero está ben que haya un tema friki, non? O friki tema, ecléctico, o programa ecléctico. Friki. Pero é verdad que hoxe en día o mundo é un pouco dos frikis tamén, Podemos pensar que este coro
ten proxección. Pero, por favor, acordemos no repertorio, porque eu creo que faltame outro tema para acabar de valorar. Que deime garbolas do dragón e non me chegou, non me chegou. Bueno, pois, se queres outro tema non vai haber problema. Tens que esperar 7 días, iso sí, unha semaniña máis, a martes que ven, que será cando volvan pisar este escenario vía 7. Les pedimos cun aplauso grande, claro que sí. Gracias, chicos. Aplauso grande para vía 7. Que ambiente, que maravilla. Estamos moi nerviosos, pero temos a forza e a enerxía de a bola de dragón. Temos a enerxía de Goku e tenemos esa forza de Fonavita. Sube a temperatura do plató, notanse cada vez máis os sudores e aquí nos achegamos a un dos momentos chaves do programa. Chega o turno das deliberacións. Membros do xurado, vimos moi exixentes, a verdade. Non sei se deixa moi claro por onde vades a tirar nestas valoracións. A ver, sería fácil pensar que vamos ir aí e decir os tres que pior cantaron foron taca, taca, ta. Pero non vai así. Vai ser complicado, non? Hai moitas valoracións que temos en conta. Tomadevos o vosso tempo, se queredes abandonade o plató, id a deliberar con calma. Eu aplaudiríaos, porque quero facerlle un pouco a pelota. Tamén, que todo suma. Que todo suma. Recordemos que os membros do xurado teñen unha decisión moi, pero que moi importante. En primeiro lugar, teñen que escoller a mellor actuación do día. Por tanto, a mellor actuación que fixeran hoxe aquí os coros neste escenario liberarase automáticamente da criba. Salvarase e xa estará libre dese máximo momento de tensión que serán eses outros 3 coros. O xurado vai propor a maiores 3 coros para que abandonen o plató de O Happy Day. Primeira expulsión que xa se produciría na vindeira semana o vindeiro martes. Decisión, o certo é que moi, pero que moi complicada. Vexo caras de tensións, non sei quen pensa que pode estar entre os gañadores, non sei quen pensa que pode estar entre os 3 propostos. O que sí quero que nas súas casas vayan facendo as súas cábalas e a maiores devolvelas a facer a través de internet, a través do hashtag OHDTVG1, hashtag desta primeira gala. Para que o teña máis fresco, vamos a por este vídeo de recordatorio para que recorden como foron todas e cada unha das actuacións desta primeira gala. Hit the road, Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more. Bow, bow, señorita, bow, bow, señorita, bow, bow, señorita, bow, bow, señorita, bow, bow. Don't stop me now, having such a good time, having a ball. Don't stop me now if you wanna have a good time. Eu tamén a vou armar. E arman vela, eu tamén a vou armar. E tamén queres Bueno, que me din? Xa teñen claro o seu favorito, xa fixeron as súas cábalas. Vostedes non sei, ainda teñen un pouquiño máis de tempo para pensalo. Quen non ten máis tempo é o xurado. Esgotóuselle, necesitamos escoitar a vosa valoración e comezamos ca mellor actuación do día. Todo voso. Bueno, pois, a ver, tendo en conta a súa posta en escena, o seu vestiario, a interpretación do tema que escolleron, o arranxo, como levaron adiante todo este conxunto de cousas que creemos que foi o máis equilibrado de todos os coros da noite. O mellor tema foi o de
Sisters in the House. Sisters in the House. Adiante, adiante, adiante. Fuerte aplauso. Sisters in the house. Sisters in the house. Sisters in the house. Happy day. E agora chega realmente o momento da criba. O primeiro momento de tensión acabámoslo resolvendo con sorrisos, con alegría, pero cando xa nos metemos na criba a cousa igual xa non ten un final tan happy, tan feliz. Eva, creo que é o teu turno, comezas ti. Gustaríame falar con Acorde Secreto. Esta noite, Acorde Secreto, nos queríamos ver un grupo, un coro máis. Neste caso vemos un solista, o doble de Casillas, vemos un coro que tuvo unha coreografía moi acertada, gustounos moito a vosa coreografía, non vos dixemos nada dese pique de mans tan original, e creemos que esa é a línea vosa. Sabedes combinar a coreografía co cante. Faltou un pouco de encaixe, neste caso. É moi difícil valorar a vosa actuación dunha vez. O xurado deste programa decidiu que o coro Acorde Secreto está salvado. Xa comentábamos ao inicio do programa que este Happy Day era un programa de emocións, de tensión, de nervios. E isto foi moi boa prova delo. Creo que é o teu turno, Nasla. Tócame a min. E eu quero falar con Vía 7, que está aquí diante miña. Sodes un coro moi novo, estades empezando. Creo que tedes moitas posibilidades de ir para adiante no programa. Como vos dixemos, tedes que traballar un poquichiño máis sen paste, as armonías, as entradas, todas as cousas que son importantes, porque ao fin e ao cabo, a pesar das coreografías, o que estamos avaliando a canción, non? Esa polifonía, non? Entón, pulade un pouquiño para adiante nese tema, traballade moito, e as coreografías gustaronnos un montón, e mellorade o vestuario, xa non? Aquí matamos. Entón, o xurado de O Happy Day esta noite decidiu que o coro Vía 7 estades nomeados para a semana que ven. Amigos de Vía 7, ánimo e a lutar para a semana que ven. Primeiro coro que non pasa a criba, primeiro coro que o xurado propón para abandonar o Happy Day. Pero isto segue, e creo que é o turno de Ramón Bermejo. Pois sí, eu quero dirixirme a Encaixe. Como xa vos dixen, o arranxo estivo moi ben. Bueno, notamos así un certo desequilibrio nas voces. Pero aí está, non? Estivemos deliberando sobre a vosa interpretación e o xurado do Happy Day decidiu que Encaixe está salvado. Zapatos para la semana, para la semana calzadillos, vale. Las niñas a Ledicia, claro. Combinamos pena con Ledicia. Salvacións con proposicións para abandonar o Happy Day. Eva Perales, que terás ti baixo a manga? Eu quero falar ca Coral Alameda. Alameda. Xa lles falamos a todos da impresionante actuación desta noite, que diu a este plató moita sobriedade. Conseguiron
unha atmósfera que só se pode facer cando se canta con moito sentimento, moita razón de ser. Creemos, o xurado deste programa, que teñen alegría e teñen ilusión como para poder enfrentarse a un repertorio moito máis moderno. Sacarse ese luto co que hoxe empezamos e ver esas voces en outras versións máis animadas. Eu incluso lles pediría arriscadas. Gustaríame bailar con ustedes a próxima semana, porque o xurado deste programa decidiu que a Coral Alameda este nomeada. Náxila, que me dis? Pois eu quero falar agora mesmo con Alecrín. Como sempre, valoracións positivas e negativas. Gustoume moito pois esa forza, gustounos esa forza con que interpretachedes o tema, transmitichedes moito. Si, o que nos gustaría un poquinho tamén sería que arriscárades un pouco máis. Por estas razóns pensamos que o xurado de noso xurado de O Happy Day decidimos que o cor Alecrín estades salvados para a semana que ven. Alecrín que se salva. O gran para Ferrol, pois máis contento, imagino eu. Pero aquí a Ledicia vai un pouco por barrios. Queda o Obradoiro vocal a Vila e queda Coda, xogándose unha plaza. Salvados, propostos, cara ou cruz, membros do xurado, a decisión está na vosa man. Voume dirixir ao proxecto vocal A Vila, que nos presentou esa maravillosa versión do tema de Manhattan Transfer, moi fiel ao arranxo original, unha posta en escena moi impactante. Tamén é certo que, bueno, que notamos un gran desequilibrio entre as voces masculinas e as voces femeninas, pero bueno, a cousa sonaba realmente, non? O xurado de O Happy Day decidiu que a Vila este salvado. Despois tocou a cara en Ponte Areas e a cruz quedou Mila García. Bueno, aquí eu se vexo xente xa así chorando, non lo quiero ver, por favor. Eu que dille algo, esta xentiña. Non quere que Coda chore. Non aínda. Si queredes chorar de alegría cando gañedes o programa, bien. Na miña trayectoria como xurado de televisión, podo decir que aqueles que foron nomeados de primeiras ou repetidamente nomeados chegaron máis lonxe cos que non o foron nunca. Quedámonos helados, pero non pola canción. Polo tanto, preocupación a xusta para todos vós. Este programa, como se chama? Como se chama? Pois así ten que terminar. Feliz. E a semana que ven queremos que seades os millores coros do programa. Perfecto. Claro que sí. Quedémonos sempre co positivo. Hai que sacar o loito, dixerno eles. Alegría e a improvisar. Día 7, temos que dar un puntiño máis. E Coda, hai moitas esperanzas postas en vos. Deixar o pabellón ben alto. A seguinte semana. Por nosa parte nada máis, ata aquí chegou esta primeira gala de O Happy Day. Graciñas de corazón por sernos fieis. E nós, como sempre, pois como somos un programa happy, xo dixo Eva, pois marchamos con noso mellor sorriso. Así que, bicos mil e graciñas por estar aí. Ata a semana que ven.
someday. Don't care if you do. It's understood. You ain't got no money, it just ain't no good. Have to buy my things, have to buy my things, have to buy my things, have to buy my things.